Isto é Onda Ciencia, un proxecto de divulgación científica en formato radiofónico e podcast realizado por Coac FM e a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña. Benvido, benvida a un novo episodio de Onda Ciencia. Recibe un afectuoso saúdo de quen te fala, Isabel Lema Blanco. Neste último episodio da cuarta tempada de Onda Ciencia, despedímonos abordando un dos debates máis intensos e estratéxicos, a enerxía eólica en Galicia. Nun contexto de transición enerxética cara a un modelo descarbonizado, Galicia xoga un papel clave, pero a que custo? Analizaremos o impacto dos muiños de vento dende unha tripla perspectiva, o impacto no noso patrimonio e na paisaxe cultural, as innovacións tecnolóxicas na eólica mariña e a balanza económica entre custos e beneficios. Para elo, traemos a tres expertos e expertas da Universidade da Coruña, as que paso xa a presentar. Vicente Díaz Casás é profesor titular na Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol, membro do Grupo Integrado de Enxeñería no Centro de Investigación en Tecnoloxías Navais e Industriais do Campus Industrial de Ferrol. Especialista en deseño naval, seguridade marítima e enerxías renovables mariñas. Benvido, Vicente. Moitas gracias, Isabel. Tamén nos acompaña Aurora Grandal Danglade, é profesora titular na Facultade de Ciencias da Coruña, dirixe o Instituto Universitario de Xeoloxía e membro de CISPAC, Centro Interuniversitario de Investigación de Paisaxes Culturais Atlánticas. Moi benvida tamén, Aurora. Grazas. E, por último, nos acompaña Fernando de Llano Paz, profesor titular na Facultade de Economía e Empresa, director do Grupo Grefin, experto na análise de políticas enerxéticas e climáticas a nivel europeo. Ademais, moi acaído para o programa de hoxe, Fernando de Llano foi tamén o coordinador do informe O sector enerxético en Galicia, presente e futuro, publicado en 2023 polo Consello Económico e Social de Galicia. Benvido tamén, Fernando. Moitas grazas, Isabel. Pois imos xa con moita enerxía co primeiro dos temas que traemos hoxe ao programa. Fernando, como director do Grefin e como experto tamén en políticas enerxéticas europeas, cal é o marco europeo que determina o modelo enerxético a nivel europeo e tamén estatal, obviamente? Bueno, pois para non aburrir, darei unhas pinceladas. Comezamos polo nivel europeo. O conxunto normativo é bastante importante. Comezamos no ano 18 co paquete de enerxía limpa para todos os europeos e europeas e, digamos que conlevou a situación, sobre todo da Ucraína, posteriormente, recentemente con Irán, pois xa o vimos dende o ano 18 e 19, co COVID tamén, unha aceleración estratégica en canto a ese poñer en valor a produción renovable que nos permitiría desconectarnos dos recursos fósiles. Así, atopamos iniciativas como o Plan Repower EU, que buscaba precisamente esa aliñamento estratégico, non, coas renovables. Despois veu o paraugas do Pacto Verde Europeo, o European Green Deal, onde se buscaba unha suministración enerxética segura, asequible, desenvolver un mercado plenamente integrado e digitalizado e priorizar a eficiencia enerxética e tamén na edificación. Ademais, temos o paquete legislativo que se chama Fit for 55, que sería o Obxectivo 55, que, digamos, o que anima a Europa é a conseguir reducir as súas emisións de gases de efecto invernadoiro polo menos o 55% para o ano 2030, con respecto a eses niveis preindustriais de 1990. A este corpus, ademais, hai que engadir outras bases fundamentais. Eu sí que diría como relevante a Directiva de Enerxías Renovables do ano 2023, que precisamente eleva a meta vinculante do consumo final de enerxía renovable, que non de electricidade renovable, para o 2030 ata o 42,5%, cun obxectivo do 45%. E despois eu destacaría tamén a Lei da Industria de Cero Emisións Netas, na que esta é do ano 2024, e precisamente busca
digamos, reter cadea de valor vinculado coa enerxía, xa que se busca precisamente que o 40% da fabricación de tecnoloxías de transición, como poden ser aeroxeradores, panéis, baterías, quede en solo europeo en 2030. Xa índonos a nivel estatal, sí que podemos falar de dúas grandes ferramentas. Unha delas é a Lei 7/2021 de Cambio Climático e Transición Enerxética, e tamén, como non, o noso Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima, que, entre outras medidas, pretende eses obxectivos estatais para chegar a conseguir que o 81% da xeración eléctrica española sexa renovable en 2030. Un pouco tamén por contextualizar a importancia deste marco legislativo, sí que querería baixar a, digamos, a como de importante é a enerxía en Galicia. Nada, 3 pinceladas. Unha delas podería ser que somos unha rexión que exportamos electricidade, preto do 40% da electricidade, digamos, podémola ofrecer ao resto do Estado. Temos unha capacidade de refino interesante, cunha refinaría das 8 que hai no Estado, e tamén cunha planta de regasificación das 7 que hai no Estado. En conxunto, podemos falar de que o 10% da enerxía transformada no Estado ten lugar aquí en Galicia, e adicionalmente sí que diría que en canto á potencia eólica instalada, o 12,5% da potencia eólica estatal está en Galicia, e iso repercute en que somos quen de achegar preto do 13% da xeración eólica total de España. Xa se nos imos ao tema de hidráulica, pois somos incluso máis relevantes, porque preto do 20% podemos dicir que un de cada 5 megavatios instalados de hidráulica é galego, e chegamos entre un 25 ou 30% do total da enerxía vinculada coa hidráulica é galega. Pois con todas estas cifras en riba da mesa, a verdade é que nos ofreces un panorama no que Galicia é unha protagonista na xeración de enerxía e ten un papel moi relevante na xeración de enerxía, non só para os galegos e as galegas, sino para o resto do Estado. Quizáis a problemática aquí é que a sociedade galega percibe que Galicia é un espazo estratégico, como ti tamén o acabas de afirmar, non? Con datos actualizados moi rotundos para a instalación de todas as enerxías renovables. Falabas de hidráulica e hoxe no programa imos falar de eólicos, pero a percepción dos galegos e das galegas é que realmente pois non hai un retorno para a cidadanía, non? Gustaríame pois tamén falar con Aurora e co resto da mesa sobre cales poden ser as causas desta tensión, non? Desta percepción un pouco crítica da cidadanía, e tamén pois que estrategias políticas ou financeiras se poderían artellar para que haxa ese retorno económico, non? E que poda revertir no desenvolvemento do rural, porque tanto as instalacións eólicas como tamén as instalacións hidráulicas, a diferencia pois desa refinería ou desa gasificadora, pois están ubicadas no eido rural. Entón, se vos parece, Aurora, por exemplo, poderías tamén facer unha reflexión acerca pois de cal é esa percepción dos galegos e de cales son esas causas das tensións, non? Que se viven e que se están continuamente nos medios de comunicación tamén. Sí, bueno, eu penso que as causas son claras, non? Porque o primeiro que os galegos e as galegas, a primeira percepción que temos destas enerxías limpas, que están moi ben, pero que están ocupando un espazo na paisaxe impresionantemente grande. Non é cuestión de ver como hai 20 anos algúns parques eólicos, algúns puntos estratégicos, agora está cheo de parques eólicos. Se miramos a costa, chegamos á Costa da Morte, por exemplo, chegamos á zona de Ortegal, e hai toda unha batería de muiños enorme que ten unha presencia imposible de ocultar, que fan ruido, que forman unha barreira pois da natural para os pasos de aves, por exemplo, que é unha zona estratégica na costa galega. No interior pasa o mesmo, as paisaxes dende moi lonxe vense alteradas totalmente por estas baterías de muiños que están trufando todo o espazo.
claro, un pode pensar, bueno, enerxía limpa sí, pero tanta. Nos, cal é o beneficio que temos desa enerxía limpa? É que nin sequera hai un beneficio especial para a cidadanía, non? Non é que teñamos a enerxía máis barata, nen tampouco é que haxa unha cantidade de postos de traballo enorme e un desenrolo rural grazas a estes parques, entón non se ve a contrapartida. Vese unha exageración, probablemente, de xeración de enerxía, unha exageración polo feito de que a maior parte exportase, non? Vaise para fora, non é que se exporte, porque exportar é conleva un beneficio a cambio, non? Económico, que aquí non o hai. Entón, tanta para qué? Tanta para qué? Fernando? A ver, un pouco tamén para contextualizar, eu penso que somos unha rexión moi interesante para tamén os investimentos eólicos, porque por termo medio é certo que un eólico en Galicia xenera máis menos un 20-25% máis que outros muiños noutras zonas do Estado. Polo tanto, claro, para unha empresa poñer aquí un muiño pois significa pois ese 25% máis de produción que non o ten noutras localizacións. Quizás Básicamente porque donde están as correntes de vento, non, de aire, son aquí en Galicia, non as hai en Castela, non, verdad? O sea, realmente aquí temos ese factor potencial que son os ventos. Sí, nos estamos, todo o que é a costa gallega, estamos por encima, en que nos afastamos un pouco, 10,5 metros, 10,4 metros por segundo, que é moito máis alta que temos en calquer zona interior de España ou outras rexións. E así con un valor diferencial. Claro, entón, eso é o porqué, pois eso, temos tanto interese, digamos, empresarial. Por avanzar algún dato a nivel empresarial e para tamén entender a situación, sinalar que preto do 75% da potencia eólica en Galicia está en mans, podemos dicir, de empresas que non son galegas, é dicir, ese 75% está en mans fundamentalmente de Iberdrola, de Endesa e de Acciona. Esas tres grandes empresas suman ese 75% dos eólicos galegos. Despois hai que descender ao 7º lugar para topar a Norvento, con menos da mitade das primeiras. Pensemos que as primeiras máis ou menos achegan, pois eso, teñen de instalación un 16, un 15, un 13, o que suman máis ou menos pois eso, todo que significa esa maioría, non, de investimento empresarial. O como digo, Norvento 267 megavatios frente a 600, por exemplo, de Iberdrola. Vemos que é moito máis pequeno, non? Incluso achegándonos a Grinalia con solo 74 megavatios. Isto tamén que significa? Bueno, pois que, claro, que efectivamente o recurso é explotado por xente de fora. E precisamente, posiblemente, houve un erro ou déficit legislativo para conseguir precisamente que esa retención de rentas vinculadas coa xeración de electricidade, non? Aquí falamos de efectos como pode ser o da sede fiscal, que claro, o ser empresas que están fora de Galicia, pois a súa tributación vai tamén fora de Galicia, termos de impostos, non así con Norvento ou Grinalia, non? Que sí que fican aquí en Galicia, e despois é certo que o que significa a instalación eólica e o valor da terra tamén que se lle dá, aquí sí que penso que eu teño escoitado moitos discursos, incluso de xente do rural, non digo a maioría, pero sí de algunha xente do rural, que di a miña terra non vale nada, preferiría regalala a ter que asumir os custos de mantemento ou de significa. A min eso chamame a atención negativamente, dicindo que o primeiro todo é poñer en valor o que tes, non? Mais alá dos usos que lle podes dar, obviamente agrario, tal, pero tamén deste tipo. Entón, eso tamén, esa visión, en algúns casos, non digo xeralizar, pero en algúns casos que hai, pois únese tamén a esa, desleixo mellor que temos en Galicia en canto ao que iniciativa empresarial como tal ou comunitaria, non? Que sí que teñen máis desenvolvido, por exemplo, no País Vasco ou incluso en terras catalás. Estamos nun criterio tamén de minifundismo onde, desconfiamos do veciño de a ver que conseguiu el que eu non conseguira. Entón, penso que todo eso suma negativamente para finalmente poñer en valor tamén o valor da terra, e a partir de aí, onde quero chegar é que se un aeroxerador moderno pois pode conducir a uns ingresos brutos anuais máis menos de €500,000,
claro, eso repercute no propietario do terreo, se está alugado, por exemplo, ou demais, pois nun 2% dese valor engadido. É dicir, realmente non somos quen de artellar un corpus legislativo que diga, bueno, pois eso, o caso danés, bueno, pois é que ao final as comunidades forman parte do capital, collen cartos, invirten digamos coa empresa que se instala e polo tanto ten dereito tamén a pois a eses beneficios, non? Entón aquí, por un lado, temos ese, bueno, eu non me interesa ou desconfianza e a non implicarnos, por dicir así. Claro, se fóramos quen entre todos de cambiar o chip e dicir, bueno, interésanos, queremos que cree valor, entón imos intentar tamén ver as formas para conseguir esa retención de rentas. É dicir, é certo que a legislación non o favoreceu, pero ao mesmo tempo tamén, mirándonos a nós, penso que tampouco fomos quen de exixilo ou de darnos conta dos beneficios que iso podería ter, non? Entón, sí que é certo que a partir de aí, pois poderíamos intentar cambiar ese esquema para conseguir que o que ven do futuro, pois, a ver, é certo que a Xunta últimamente, pois sí que está introducindo elementos, dende o meu punto de vista, acertados, como pode ser beneficiar a produción para proximidade, por exemplo, non? De que se beneficien esas instalacións industriais ou realidades industriais que poidan, digamos, por proximidade, non? Achegarse a esa produción. Por outro lado tamén, bueno, pois todo o que significa a retención de rendas, entre comiñas, pois intentar que a comunidade se vexa favorecida en algo derivado desa explotación industrial. Pois desa retención de rendas e demais falaremos máis adiante, pero Fernando comentaba unha cuestión interesante desde o punto de vista que ten que ver co valor, non? Co valor que lle damos ao territorio. E aproveitando que Aurora está involucrada no CISPAC e dende o CISPAC xusto investigades, non? Sobre as paisaxes culturais atlánticas, Galicia ten unha identidade moi ligada á súa terra, ao seu patrimonio, aínda que, bueno, pois parece que esa identidade ao mellor non está directamente correlacionada, non? Con tratar de darlle un valor económico tamén, non? Pero como afecta a proliferación de parques eólicos a esta riqueza xeolóxica e cultural e sobre todo, pois, dende os CIPAC percibides que existe pois o risco, non, de destruir un valor patrimonial que logo pois se poda botar en falta ou que incluso poda ter unha repercusión en outros de outras índoles, non? Incluso dende outras perspectivas tamén económicas no país. Sí, o valor patrimonial é que o patrimonio hai varias posibilidades de estudialo, non? Hai un patrimonio que é pois un patrimonio cultural construído, por exemplo, un patrimonio cultural que aínda non está descoberto, porque os xacementos arqueolóxicos, a maior parte deles non están estudados nin descobertos, están baixo terra todavía. Despois existe un patrimonio que é un patrimonio natural, que non só a paisaxe, senón que a flora, a fauna, todo isto vese afectado totalmente pola construción dos parques eólicos, porque temos que pensar que debaixo de cada aeroxenerador hai uns cementos potentes, grandes. Isto sempre conleva unha remoción de terras moito máis grande do que podemos pensar, unhas infraestructuras e para o transporte da electricidade, unhas autopistas de cableado por todas partes. O sea que é realmente unha afectación directa, non é só a dos muiños, senón que é toda a demais infraestructura que hai, non? E claro, podemos estar tentados de pensar, bueno, pero é a produción de enerxía, isto é unha cousa estratégica, podrá ter ao mellor no futuro un beneficio económico máis grande para o terreo e tal, pero son cousas que son moi dificilmente reversibles. Todo o que é extracción, en este caso, é extracción de enerxía, pero toda de enerxía eólica, non é unha extracción, digamos, material, pero toda esa extracción conleva unha serie de afectacións que desde logo non forman parte dun paisaxe natural nin de un paisaxe cultural. Cultural ata certo punto, pero ese tipo de cultura da produción, gran produción de enerxía e gran consumo de enerxía non é precisamente a cultura que queremos, non? Pensamos nos. Temos que pensar que hoxe falamos dos eólicos, pero se pensamos en toda Galicia temos a produción hidroeléctrica, que non hai río que non este afectado
por todo este tipo de produción tamén. Entón, ao final, é unha afectación directa ao paisaxe natural, e ao paisaxe cultural, e ao patrimonio que é de todos os galegos. As terras son de unha xente concreta, pero a paisaxe é de todos os galegos, non? E a cultura é de todos os galegos tamén. E dende unha perspectiva industrial, Galicia, comentábamos antes, pois ten unha posición destacada na produción enerxética, non? E tamén na innovación, na transferencia de coñecemento destas novas tecnoloxías, tanto na Coruña como en Ferrol, a Universidade da Coruña ten centros de investigación tamén vinculados, non, na investigación e na innovación tecnolóxica arredor da enerxía eólica. E Galicia mira agora cara ao mar para a proxección desta enerxía eólica mariña, non? Vicente, para clarificar, non, e tamén pois para clarificar conceptos, de que estamos a falar cando se discute sobre as instalacións de enerxía eólica mariña? Cando estamos falando de enerxía eólica mariña, sobre todo nesas costas que casi non temos plataforma continental, non é como as costas de Dinamarca, Inglaterra, que teñen fondos marinos a 50, 45 metros, que é o que máis estivo construindo estos anos últimamente en Ferrol. Aquí o que temos son costas que estamos por encima dos 100, 150 metros en canto nos situamos a moi poucas millas da costa. Isto cambia moito as necesidades e as demandas da eólica. Por que interesa en estos campos? Porque o vento é moito máis alto, moito máis constante nestas rexións, por tanto, é moito máis eficiente. Nos leva a ir a estas maiores distancias, que, cando estamos plantexando os parques que podirán ir na costa galega, estamos falando de ir a 30 km da costa. Quero dicir, son distancias moito máis lonxes da costa, que ten unha afectación pois menor, pero tamén é certo que son erosionadores moitos máis grandes que teríamos en terra. Mais aínda. Estamos duplicando, estamos falando de 8 ou 10 megavatios con palas de rotores de en torno aos 120 metros de diámetro. É dicir, son grandes monstruos mariños que técnicamente sí que temos resolto, o gran parte está resolto, aínda que non hai moitos exemplos a nivel del mundo de parte comercial destos flotantes, pero sí que é certo que además se ve agora nos proxectos que temos tanto europeos como nacionais, similares, que o reto que temos agora non é tanto da solución técnica en sí, sino como convivir cos recursos que temos, é dicir, cas comunidades pesqueiras, cas comunidades co turismo, ca que temos da paisaxe, como integramos toda esa solución nese complexo de interacción que vamos ter, porque estamos realmente, a eólica mariña ocupa un espazo que está tradicionalmente ocupado por outras comunidades. Además, especialmente en Galicia, donde a pesca está lonxe das rexións onde temos máis población. Entón, como a eólica sumaría nesos sitios, como convive con esos sitios e o potencia un pouco é o reto, porque ademais non só a fabricación, que sí que temos unha comunidade industrial moi importante, que ademais dende a industria sí que está demandando moito ese posicionamento desos, en que sean parques piloto iniciais, para posicionarse non tanto por fabricar únicamente aquí na rexión, sino para exportar e para posicionarse un pouco como fixeron en outras rexións de Europa e do mundo. Para exportar tecnoloxía. Para exportar tecnoloxía, que é un pouco o reto, porque a cadea de valor non é só o que é o mantemento, que decimos que o que máis fixa a población no local, nas zonas máis próximas, sino tamén toda a produción. E o que defende un pouco, e o que estamos todos os proxectos, é ver un pouco, non só para os parques de aquí, sino como a enerxía eólica, especialmente a mariña, que é fácil de transportar a lo largo de todo o mundo, podemos generar cadenas de valor aquí para suplir pois, as demandas enerxéticas do mundo enteiro. Sí, aí se pode incorporar tamén a noticia, non, da axuda do IDAE para, digamos, para eses 95 millóns para o Porto da Coruña, Porto Exterior da Coruña, os 5 millóns para o Porto Exterior de Ferrol, para condicionar, non, o que son as infraestructuras propias de cara a eses proxectos de eólica offshore que comenta Vicente. Sí, é unha axuda tamén importante e tamén un sinal de que tamén, bueno, dende o Estado tamén se nos apoia de alguna forma para nese proceso tamén de liderazgo que se intenta tamén dinamitar dende Ferrolterra. Sí,
últimamente Ferrolterra está moito na prensa tamén polos investimentos incluso de países tan grandes como pode ser China, non? Parece que o desenvolvemento tecnolóxico que se ven facendo non só dende a universidade pois pon a Ferrol pois un horizonte do século XXI pois máis brillante do que vimos vivindo ata agora, non? En que sentido pois tamén este desenvolvemento tecnolóxico pode afianzar poboación nunha bisbarra que vai sufrir agora ou sufriu pois o apagón das pontes? É que un pouco o reto que estamos é realmente non pensar como é a eólica como única produción para xerar eólica mariña na zona nosa, en Galicia, sino a cuestión é plantexar como un polo enerxético para exportar a todo o mundo. A ventaxa que temos en Galicia é a nosa comunicación marítima, que podemos fabricar recursos e sistemas para alimentar pois, a toda Europa, a toda África, exportar a Asia. Entón, non só temos que pensar, cando falamos eólica, desos mantementos, ni esa pequena proporción que realmente non é moi significativa, pero sí que pode ser complementaria a outras accións nos povos costeiros, nos povos marítimos que teñamos aí un apoio a eso, porque sí que temos que pensar que hai moitas empresas galegas que están facendo mantemento eólico en Noruega, en Dinamarca, en final, porque somos expertos en isto. Entón, un pouco é aproveitar ese conocemento tamén para dar vida especialmente estos pomañeros do Ortegal, da Costa da Morte, que realmente temos problemas de excepcional población e de futuro como eles, non como sustitución do que temos ata agora, sino de con un complemento ao que temos. E non só pensando co eólico local, sino que o eólico local sea a base para xerar unha industria que nos dé competencia e ser competitivos a nivel pois, internacional. Escoitas Onda Ciencia, o programa de divulgación da UDC. Pero sen esquecer tamén que sería preciso que fosa compatible, non? Coas actividades económicas e sociais que aínda existen en Galicia, non? Que retos supón instalar aeroxeradores no litoral atlántico? Que intereses concretos habería que combinar cando se promoven este tipo de proxectos industriais que, como ben dis, Vicente, aínda son pois moi incipientes e temos poucas experiencias, non? En Dinamarca, como comentabas, en Malmo, en Portugal hai algunha experiencia, pero estamos realmente comezando un camiño, non? Aí a clave agora mesmo, máis que a parte técnica en sí, é a convivencia social, é dicir, co uso actual que temos do mar, do impacto medioambiental e dos usos principalmente da pesca, como integramos todas esas necesidades, porque ao final estos eólicos teñen unha pegada no chan marino, abarca bastante superficie que vamos ter por debaixo, pero en principio en moitos campos viso que é compatible, en outros se considera que son reservas tamén biolóxicas que estamos tratando aí. O problema é que é moi incipiente e a clave é tratar de aportar máis experiencia sobre o mismo. É algo que, por exemplo, en Francia vese moi claro que esa repercusión sea moi local. É dicir, é importante que as comunidades que máis se ven afectadas teñan repercusión e que vean, por un lado, non só económica, sino tamén con futuro desas rexións. Porque se vai ver afectado como sea, e ademais pensar moi ben como afectamos toda a parte de paisaxe, como a parte de entrada, porque ao final temos que facer uns cables submarinos que terán que chegar á costa por algún punto, por onde van a entrar á costa, como tengamos esos efectos sobre o paisaxe, as distancias que temos aí, e todo eso compaxinar para que realmente sea, como país, un futuro claro e a posibilidade non só para ese caso concreto, sino que logo os expertos que temos de mantemento nas nosas costas non só traballen aí, sino que as empresas poden medrar e dar soporte a máis sitios. E un penso que é o reto que temos principal, máis que a solución técnica en sí, que xa temos parques pilotos, xa temos experiencia en eles, probablemente teña complicacións, temos aí, pero é algo que xa solventamos en máis ocasións, que xa a industria está preparada, xa se fixeron similares, senón como convivir e como redactar esos proxectos por parte do goberno principalmente, que son as licitacións, de como convivir e complementar estes dos aspectos, que eu penso que vai ser o máis crítico nos vindeiros anos.
Sí, porque ademais, por anotar aí algún datiño, como comentaba Vicente, o sector pesqueiro galego concentra caso o 50% do emprego pesqueiro español e preto do 10% do valor engadido bruto da pesca de toda a Unión Europea, é dicir, somos unha potencia tamén en pesca. Entón, é certo que é clave como resolvemos pois esa compatibilización de actividades, incluindo tamén o recreo marítimo, non? Pero sí que é certo que, claro, as dúas, creo que como país debemos apostar tanto pola pesca como pola enerxía, e a chave vai estar, digamos, nas renuncias que as dúas partes teñen que facer, porque as dúas partes non se pode ir ao todo polas dúas partes, pero ver como compensamos esas posibles perdas vinculadas co sector pesqueiro, ao mesmo tempo pois que o sector enerxético entenda tamén que eso ten que redundar no territorio, e esa compensación tamén pode vir en clave de alternativas enerxéticas, en clave de postos de traballo e xeración de rentas no territorio. Bueno, a mí tamén gustaríame traer aquí a colación no debate o impacto que pode ter pois para non só a nivel económico para os seres humanos, sino tamén, bueno, pois para todos os seres vivos, non, que habitan o mar neste ámbito tamén, non? Porque posiblemente este tipo de plataformas teñan algún impacto tamén pois nos bancos pesqueiros na costa galega, polas costas galegas pois transcurren porque é un corredor das baleas, non? Eu quero pensar que tamén nos preocuparía un pouco, non? Pois que se poda manter todo este ecosistema mariño sen afectalo dunha maneira ineludible, non? Porque Aurora, cando falamos de cadeas de valor, non, do patrimonio galego, do patrimonio mariño, non é un valor económico únicamente, non, de que os seres humanos saquemos un rédito económico isto e que quede o rédito económico no Ortegal ou onde sesa, non, sino tamén manter para as xeracións futuras pois a riqueza biolóxica, non, desta zona, deste país. Que dimensións consideras ti que entrarían en valor, non, para protexer tamén a cultura e o valor ambiental do territorio? Valor en termos máis que económicos. Sí, en termos máis que económicos, claro, porque o valor que está aí é un valor que, ademais, non é un valor que se poda sustituir ou que se poda construir cando se está destruído, non? É un valor, o valor ecolóxico, o valor biolóxico, se queres, é algo que leva miles de anos formándose, non? Igual que as rochas que levan millóns de anos formándose. Entón, é algo que se destrúe non se pode arranxar despois. O valor que pode ter, ademais, é que non é só a preservación para o futuro ou algo así, é tamén que un valor ecolóxico que pode ter connotacións no presente, non? Como dís, o paso de baleas, paso de aves, non estamos afeitos a sacar un rédito deste tipo de cousas, que en outros países sí que o hai. Isto é unha reflexión que ocorreseme agora, non? Pero a observación de aves mariñas, a observación de baleas, turismo ecolóxico, poderíamos decir, eso non está desenrolado en absoluto aquí, non? Pero eu penso que na eólica mariña a posibilidade que teñen é que, como é móvil, pode buscarse os puntos máis axeitados, o mellor, e espero que isto, supoño que se está facendo tendo en conta todas as variables, non, deste tipo para as instalacións. Pero penso que tamén chega un momento que o que decía Vicente que era moi interesante, non é só producir aquí para instalar aquí, non, senón para exportar, porque todo ten que estar aquí. É que temos unhas actividades, a extracción en Galicia é xa como unha colonización, non? Todos son actividades extractivas. A minería é extractiva, volvemos outra vez á minería, é extracción, a enerxía é extracción, a hidráulica é extracción, a madeira é extracción, todo é extracción. Ao final estamos colonizados extractivamente, extraennos todo con pouco a cambio, non? É necesario realmente ter tanta extracción, e non se pode buscar outra maneira como o que é a produción e a exportación de materiais e non tanto das materias primas principais como se isto fora unha colonia
non vou dicir onde, non? Pero dun país máis tercermundista ou algo así, que é un pouco o modelo que estamos vendo todos agora que hai. E que volve outra vez na minería, por exemplo, volve outra vez dende a xeoloxía, non? No Instituto de Xeoloxía, no pasado era unha cosa moi típica. No século XIX, a extracción de materias primas. No século XX, a mitad de un pouco. Chega un momento que hai que parar un pouco, deixa de extraer, porque a materia non se pode producir outra vez, non? Entón, incluso a verde tamén leva un tempo, non? Entón, tanta extracción pode ser un pouco exagerado, cando non hai nin siquiera unha contrapartida. Pero ainda que houbera contrapartida económica, co diñeiro non podes pagar o que extraxiches antes, non? Aí, un pouco respecto ao que é a conservación do medio mariño, algo que queda claro é que España descartou toda que son pilotaxes no fondo, que é dicir, como temos no Canal da Mancha, con todo eso, precisamente por esa afección, quero dicir, ao final todas que se plantean na costa española, aparte que temos por a profundidade, polo impacto que temos, porque tamén podemos colocar en medio das rías, quero dicir, pero a opción por que hai, claro, quero dicir, temos aí, pero se buscan sempre as solucións que se plantexan para nosas costas, porque as únicas que se factibles que son un pouco compatibles co sistema son estruturas flotantes que tenemos pues, unhas catenarias de a fondo, unhas cadeas aí para afondar con esas áncoras, que é unha afectación moi baixa sobre o fondo marino. Primeiro, é certo que tamén medioambientalmente, pero tamén polo coste que ten, quero dicir, a 200 metros de profundidade temos que ir a solucións que impacten o mínimo sobre o fondo, porque traballar sobre o fondo é moi complexo, de tal forma que a afectación que temos é moito máis reducida que calquera outra instalación. E aí con eso sí que sempre se pensa moito en estes tipos de solucións como, primeiro, como compatibilizar, que é feito que se está facendo en Francia, que se está facendo con a Convencia Marítima, co bioloxía mariña. Hai estudios ahora na que se fixo en Portugal, que temos aí en Viana, sobre a consideración de final reservas pesqueiras, reservas biolóxicas para esa zona. É certo que están analizando situacións, pero tamén esa xeración de reservas de pesca e outras zonas que podes pescar parece que está favorecendo un pouco a bioloxía, pero é algo que hai que iniciar, por eso tamén a escalada sempre pouco a pouco. Hai que facer un piloto, ver se funciona, ver se todo o que estamos dicindo é compatible co mar, como interactuamos con eles, probar, arranxar todos os deficientes e ir mellorando pouco a pouco. Non significa un desenvolver grande, rápido do que estamos facendo, sino ir con sentido, ir probando, ir avanzando, e tamén un pouco insistindo sobre eso, xerando unha industria para exportar e desenvolver tecido industrial galego para o resto, é dicir, aproveitar o coñecemento que xeramos para xerar valor engadido en todas estas rexións, que eu penso que é algo moi necesario pensando sobre todas as zonas que van ser máis afectadas por estos campos. Si, eu quería digamos, a partir da reflexión de Aurora sobre os modelos vellos de extracción e demais, eu sí que querería... Bellos ou non tan bellos, porque se vemos as noticias sobre os minerais raros e demais, están a orde do día. Sí, no, bueno, a realidade dos materiais críticos e así. Eu sempre animo a xente a pensar que, vale, se non temos renovables, se non temos infraestructura renovable, estamos abocados a utilizar combustibles fósiles, co que eso significa tamén de impacto do cambio climático e das especies e tal. Entón eu penso que a alternativa é clara, que as renovables son o futuro, non? Entón, a partir de aí, cuestionando os modelos que veñen de vello, de extracción e demais, eu penso que a chave é tamén nos discursos políticos a posta en valor do que temos. É dicir, se por rexión temos pesca, temos agricultura, pero tamén temos enerxía, precisamente o que hai que buscar son, bueno, pois quizáis con certa imaginación legislativa, buscar como esas rendas fiquen no territorio, non? Dentro dese modelo sí que tamén incluiría unha reflexión despois do apagamento, e é que temos un sistema eléctrico que foi deseñado a mediados do século pasado, nun contexto político, pois eso, franquista, cun modelo de Estado moi concreto, e a partir de aí pois se activou o deseño do sistema eléctrico. Daquela non había renovables, bueno, había hidráulica, pero non a, digamos, esta penetración de renovable que onde camiñamos. Entón, eu penso que a reflexión tamén debería de entrar xa por parte, sobre todo, no eido galego cara ao estatal, en cuestionar se o sistema sirve.
máis que nada porque se están facendo uns investimentos millonarios que van desde os 600 millóns de euros ata os 5.000 millóns de euros na rede eléctrica para manter un sistema mastodóntico que vemos que non sirve, é un sistema, digamos, tamén inxusto, non? Que cronifica as injustizas tamén con Galicia, porque somos uns dos últimos territorios en reconectarnos á rede, con moitas horas despois da zona centro ou de zonas de Madrid, e claro, ese prexuízo económico que tamén tiveron as nosas empresas pois quedaron aí, non? Entón, eu penso que debemos de introducir ese custo de oportunidade da cantidad de milleiros de cartos que se están metendo agora para renovar o sistema, bueno, non, para facer máis estable ou máis seguro o sistema eléctrico, de por que non camiñar con eses cartos cara a un sistema distinto, pois se en Europa funciona ou un sistema de subsistemas por estado, pois porque non aquí en España pois funcionamos precisamente con un sistema de subsistemas territoriais onde tamén se vexa claramente que territorios son os que reciben enerxía e son deficitarios en enerxía e que territorios son excedentarios en enerxía, e a partir de aí sería unha das formas, incluso con cambio do código postal único que hai para a xeración eléctrica, é dicir, evidenciar pois que territorios somos solidarios, e a partir de aí pois facemos contas, igual que facemos contas tamén a nivel fiscal, coas balanzas fiscais e demais, pois podemos tamén facer contas coas balanzas enerxéticas, non? E a partir de aí poñer en valor o que temos. Pois esta reflexión ven super acaída para a última pregunta ou tema que vos traía hoxe á mesa para rematar xa este episodio de Onda Ciencia, e é que nun momento como actual, non, que ademais se está a xudicializar incluso, non, a instalación dos novos parques eólicos en moitas partes do territorio galego, credes que é posible acadar este pacto social en Galicia, un pacto social tamén co apoio político, non? Que se sea capaz de acadar este equilibrio entre a necesidade de enerxías limpas por un lado, non, que, bueno, pues sea algo irrenunciable, pero por outro lado tamén a protección do medio, non? Cal credes que debería ser a folla de ruta? Creo que Fernando pois lanzou algunhas ideas de como poderíamos avanzar, non, e recoñecer este esforzo extractivo, por outro lado, o que comentaba Aurora, pero Vicente, Aurora, tamén algunha reflexión sobre a posibilidade, non, deste pacto e cara a onde deberíamos de camiñar de maneira unísona? Vicente? Eu penso que un pouco a clave de todo isto é marcar unha folla de ruta clara hacia onde ir e segura, algo que ten claro a industria, co traballo que traballamos moito ligado a eles, é que necesitan un camiño marcado, é dicir, e non penso que non debe ser eles o que o marquen, sino de a administración, de a sociedade, de marcar, necesitamos unha enerxía, vamos a xerala, e temos que marcar en que marco, en que contorno o temos que ubicar, porque senón é cando se dan todo este tipo de problemas. É dicir, non podemos facer unha folla de ruta e cando se vai implementar darnos conta dos problemas medioambientais, sociais que xeneran. Temos que poñer os problemas medioambientais e sociais primeiro, situarnos, marcar con eso o marco e logo plantexar como se fai para que a industria, dentro desa contorna e esa normativa, poda desenvolverse e ser productiva no territorio. Eu penso que é algo que temos que marcar, non ir ao revés, sino vamos a poñer e logo vemos as pegas, sino marquemos que escenario, que condicións temos e a partir de aí ver que posibilidades temos e como desenvolvemos a situación, porque se vamos a renovables, pues terá un custo social tamén, quero decir, como sociedade hai enerxías que podemos ir a solucións máis económicas, pero se optamos por ir a este tipo de enerxías ser independentes de outros países externos e ter eso, temos que marcar un territorio en el cal todos podamos convivir e ser productivos para todos. Aurora? Sí, eu penso que o que dixeches, Pedro, que está é interesante, non? Porque claro, temos un modelo que estamos todos dependendo dun non sei, un nodo central ou o que sexa, non? Eu lembrome que xusto un par de meses despois do apagón estiven en Ortigueira e dixeronme, non, aquí a luz tardou 24 horas casi en chegar, e pero se tedes os muiños aquí pegados, non? Como pode ser isto? É que non ten ningún sentido. Entón, probablemente a idea podería ser voltar a unhas condicións un pouco máis compartimentadas e un pouco máis ter o poder na produción
controlado dende os sitios onde se necesita máis, chegando aos sitios onde se necesita máis. E despois, os excedentes que temos tantos, ter contrapartidas realmente para a poboación, contrapartidas económicas. Eu penso que non habería tanta oposición se a xente lle dixera, mira, pero a ti a factura da luz vaiche vir ao 50%. Xa que tes todo isto aquí, non? Entón a xente estaría bastante máis contenta, penso eu. Pero claro, é que non se ve ningún tipo de contrapartida, nin económica, nin social, nin de ningún tipo. Ese é un pouco o problema. Probablemente en nodos máis pequenos podería manexarse mellor, podería ser máis beneficioso para a poboación do sitio, non? Que é o que necesitamos agora. Aí, desde a miña perspectiva, un pouco a experiencia que teño, moito máis que esa parte económica en sí, é unha aposta como futuro para esas rexións, é dicir, para esas poboacións que temos aí, que se vexa con un futuro para aí, é dicir, non vai ser algo extractivo como en Tal Aurora, senón é unha posibilidade para asentar poboación nesas rexións e que favorece ese desenvolvemento desas rexións, para a industria en esas rexións, industria productiva, transformadora, que podamos poñer esos sitios, porque ademais son rexións ahora mismo en situacións con moitos problemas de supervivencia, estamos falando de supervivencia. Entón, de aillamento moitas veces. Entón, como convertimos eso en un dos aspectos críticos desse proceso? Moitas veces, máis que económica, cando falas cas cofradías, que nos reunimos, cando eso é ver meus fillos de que van vivir as seguintes xeracións que vamos ter, porque se esquilmamos o mar, ou se non cuidamos o mar e non temos aí, non vamos poder del, se non temos unha industria local onde poda xente traballar de que vai vivir, entón é un pouco hacia que modelo industrial queremos no territorio, e vai un pouco ligado á enerxía e ao aproveitamento desa enerxía. Non podemos pensar só no electrón que se move, sino en todo o que ten que ir ligado ao mesmo. Si, unindo isto último de Vicente, si que completamente de acordo en precisamente aproveitar o que xa está feito para dicir unha chamada de atención, pois ben, pois agora temos que ser quen de atraer investimento vía pois menor custo da electricidade para esas industrias que poden vir a asentarse nun territorio que xa ten terreo industrial disponible, solo que está pendente de activación, falamos de Ferrolterra, da Zora das Pontes, e a partir de aí sí que eu engadiría a importancia tamén de incorporar o autoconsumo, pequenos infraestructuras de autoconsumo nos milleiros de fogares galegos que temos e tamén das comunidades de veciños, para a partir de aí, digamos, equilibrar ou combinar e ao mesmo tempo ter certa capacidade de almacenamento polo que poida acontecer, non? É unha chamada de atención tamén á administración, porque é certo que, dicía a Aurora, temos un sistema que extrae nesas grandes autopistas, non, autoestradas da electricidade cara fora, pero hai certo déficit tamén de capilaridade de como chegar finalmente ás parroquias ou como chega esa electricidade, ou que moitas veces, non o esquenzamos, decantan que unha empresa se localice ou non se localice no rural precisamente porque non ten acceso a datos, digitalización, ou non ten acceso á rede. E hai moitos, de seguro que se a rede estivera montada de abaixo arriba, é dicir, cunha boa rede, digamos, rural tamén de electricidade, eso precisamente permitiría pois esa retención no territorio tamén da poboación. E o último, sí que eu marcharía ou da idea de, entendo que dis Aurora, pero hai que ter cuidado porque moitas veces non nos podemos conformar co que podemos decir esmolas de, bueno, pois isto me sirve para que me desconten do precio. Temos que ser máis ambiciosos e ambiciosas e pensar no conxunto, no país, e dicir, bueno, isto, o sea, non vale que compres eso a certa poboación que vas a dar gratuito, non, hai que pensar en clave de país e as decisións penso que xa é o momento de tomalas en clave de país e de posta en valor. Como non, aí Ferrolterra ten un grande futuro por diante. E ademais, ti falabas ao principio da primeira intervención de 3 grandes empresas que, bueno, pois están instaladas en Galicia, pero que non son galegas, pois tamén o mellor revertir o modelo empresarial enerxético, non? E que, bueno, pois tamén pode haber opcións de empresas galegas que podan facer esa capilaridade, non? E ese asentamento no territorio, non? Sí. Pois a verdade é que rematamos este cuarto episodio de Onda Ciencia con moitísimas boas
ideas baseadas pois na investigación científica e nos datos que establecen ou dan ideas para esa folla de ruta sobre un pacto social sobre a enerxía en Galicia. Agradecemos moitísimo a Fernando de Llano, a Aurora Grandal e a Vicente Díaz a súa inestimable achega para clarificar unha problemática que, como dixemos, é de absoluta actualidade no noso país. Quedades na sintonía de Quack FM e non deixedes de escoitar, como sempre, na nosa web todos os podcasts de Onda Ciencia dende a primeira ata a cuarta tempada. Ata sempre! Onda Ciencia é unha produción de Quack FM en colaboración coa Universidade da Coruña. Este episodio de Onda Ciencia estivo presentado e conducido por Isabel Lema Blanco. Chema Casanova estivo nos controis técnicos e a edición é de Miguel Anxo Facal. A preproducción de Onda Ciencia é de Yolanda Golíaz Pérez, coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da UDC, e de María Cristina Nalla Ribeiro, vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte. Se gostaches deste episodio, suscríbete ao podcast e difúndeo entre as túas amizades.